Mentre se o goberno ten que volver. Non é inventarse nada, é un está testado calfoide, calca. O sector primario é un sector total e absolutamente estratégico para Galicia. Eu non coñezo ningún país desenvolvido no mundo que construíse o seu progreso desde o abandono do campo. E ponemos un exemplo. Galiza era caracterizada cando era cativo como a despensa de España e resulta que agora a maioría dos produtos alimentares que consumimos son de importación. O sector primario é un sector estratégico para o desenvolvemento dun país. E dentro do sector primario, o sector leiteiro é un sector estratégico para Galiza, porque non está en xogo única e exclusivamente o futuro de 12.000 explotacións e das familias que viven desas explotacións. Está en xogo o futuro de comarcas enteiras que teñen o seu principal sustento económico no sector leiteiro. Un campo improductivo, un campo despoboado e un campo abandonado, polo tanto, sería un modelo de país total e absolutamente desequilibrado. E o sector leiteiro ten moitos problemas estruturais que cómpre resolver con actitude, por tanto, de clara implicación por parte do goberno galego, por parte da administración para resolver eses problemas estruturais, pero ten un primeiro problema inmediato que hai que atallar. Non son sostibles explotacións que froito de políticas de concertación á hora de intentar fixar precios por parte da industria, o froito de prácticas comerciais totalmente ilegais das grandes distribuidoras, ven como se lles paga o precio de leite en recollida claramente por baixo dos custes de producción. Esta situación, se non se corrixe de inmediato, aboca o peche de miles de explotacións en Galiza e aboca a desertización económica humana de comarcas enteiras de Galiza. E frente a unha situación destas características, unha administración, un goberno, non pode actuar como un mero espectador, porque estamos a falar dun problema de primeiro orde para o noso país. A fixación de precios a través dun contrato obligatorio ten que ser froito do acordo entre dúas partes. E se as dúas partes non chegan a acordo, porque a parte máis poderosa pretende impor uns prezos total e absolutamente insostibles para os produtores e que abocan as explotacións a unha situación límite, o goberno, neste caso o goberno galego, ten que mediar, ten que arbitrar para intentar resolver esa situación e establecer uns prezos de recollida de leite xustos que aseguren a viabilidade das explotacións. E ademais ten ferramentas para facelo. Non pode ser que se beneficien de axudas das administracións públicas, industrias leiteiras que pretenden impoñer precios que conducen a ruína as explotacións. Non pode ser que as grandes distribuidoras teñan prácticas comerciais manifestamente ilegais como utilizar o leite como produto de reclamo poniendo a venda o público por debaixo do seu precio real. É unha práctica fraudulenta, é unha práctica ilegal. A administración galega ten mecanismos de inspección e, polo tanto, ten mecanismos tamén de sanción ante este tipo de prácticas fraudulentas e ilegais e se necesita, polo tanto, unha actitude de plena implicación para resolver o que é un problema non só económico para as 12.000 explotacións que ten Galiza no sector leiteiro, senón un problema de primeiro orde para o sostimento de comarcas enteiras do noso país que teñan no sector leiteiro o seu sustento. Necesítanse gobernos, polo tanto, proactivos que se involucren na defensa do sector na dirección que acabo de comentar. E en nome do Bloque Nacionalista Galego, por tanto, quero asumir un compromiso claro, rotundo, de apoio ás demandas das organizacións profesionais agrarias existentes en Galiza, ás demandas que nos trasladaron as organizacións aquí presentes, Xóvenes Agricultores, Unións Agrarias e o Sindicato Labrego Galego, e desde logo traballaremos nesta dirección, comprometémonos a traballar nesta dirección se temos responsabilidades de goberno a partir do 21 de outubro. Exiximos a Xunta de Galiza actual que actúe xa, porque non se pode esperar. O sector está ante unha situación límite e é necesario, por tanto, de intervención política para a resolución deste grave problema. Comentarvos que este acto forma parte da
da ronda que estamos facendo cos candidatos das formacións políticas que concurren ás eleccións. Por lo tanto, en primer lugar, agradecerle tamén ao Bloque Nacionalista Galego pues, a posibilidade de poder trasladarlle para nós unha situación que se adía a solución e que non vemos ninguna medida concreta para a solución, máis ben todo o contrario, e que nos parece que precisamos de respostas inmediatas. As tres organizacións agrarias levamos un tempo denunciando como o sector leiteiro galego se ve obrigada a vender por debaixo de custos. As diferencias entre os precios medios que se cobran a nivel galego, 27, 28 céntimos, e os custos de producción sexan 36 céntimos ou unha cantidade similar, son moi notorios, e isto está poñendo contra as cordas as explotacións e todo o tecido económico e todo o emprego a nivel rural en moitas comarcas que se moven arredor do sector. Este é un problema coñecido, é un problema que lle levamos trasladando ao Ministerio, que lle levamos trasladando á Consellería, e que, bueno, ao final, na constatación do problema, nós non teríamos queixa, porque hai unha evidencia clara de que se recoñece estas ventas a perdas, estas prácticas abusivas da industria, a utilización da industria do leite como un producto reclamo, e que nesas guerras comerciais se está trasladando á parte productora un precio absolutamente ruinoso. Por outra parte, nós temos que denunciar tamén que o marco, que era un marco que para nosotros era importante de intentar ir a unha construción do precio diferente, bueno, pois xa estemos aquí, mañá, a partir de mañá, temos contratos obrigatorios para todo o sector productor de leite, as explotacións vense obrigadas a firmar un contrato e a firmar un contrato co precio este ruinoso marcado por parte da industria. É unha ferramenta para extorsionar nos máis, un paquete lácteo que estaba coa filosofía de reforzar o poder negociador dos produtores e das produtoras e de construir o leite, o precio do leite, pois de abaixo arriba, en base a índices, en base a reforzar o poder negociador na cadea e en base a tratar, bueno, pois ir a outra construcción do precio válido tamén para a parte productora, ponse en marcha sin todo previo, sin todos eses mecanismos para referenciar o precio, para incluir unha mediación para que non seña unha imposición por parte da industria, e realmente, bueno, pois eu creo que hoxe máis ca onte temos unha indefensión enorme para todos os produtores e as produtoras de leite. Nos, o que lle trasladamos ao Bloque Nacionalista Galega e ao galego, en este caso, o seu portavoz, a necesidade urxente de que o sector leiteiro ten que recuperar o precio. Non estamos falando dun precio que non seña totalmente xustificado, dado que estamos por debaixo do precio medio do Estado, estamos por debaixo do precio medio a nivel tamén europeo, están entrando cisternas de leite de outras procedencias con precios notablemente superiores, e aquí, bueno, pues hai unhas prácticas realmente abusivas da industria e da distribución, e a tamén outra cuestión que para nós é fundamental é a absoluta deixadez de funcións por parte das administracións, tanto do Ministerio como da Xunta de Galicia. Nos necesitamos con urxencia pois que isto se lle poña freo, e esta urxencia, creo que ao mellor ainda xa chega tarde para moitas explotacións, pero pode ser irreversible, pode ter unhas dimensións enormes de continuar para o futuro, non? Nos, dixámolo de maneira moi clara, que incluso con esta política de contratos obrigatorios para consolidar un precio á baixa, que vemos que hai unha estrategia da industria e da distribución para iniciar todos os contratos con os precios á baixa, bueno, pois nos, desde logo, defenderemos nas explotacións, mesmo a desobediencia a esta lei obligatoria que nos obliga, porque significará firmar a nosa ruína. Por iso, bueno, queremos, demandamos das organizacións, pois un pouco o apoio que pensamos que é, e o peso político para un sector que xenera, pois son 12.000 explotacións con máis de dúas personas as que están xa de maneira directa, e o mellor, pois máis de 65.000 de maneira directa e indirecta que dependen deste sector a día de hoxe. Pensamos que nos xogamos moito, e pensamos que estamos cunha demanda absolutamente xusta, con implicacións para o emprego, para a economía, para
para o territorio e fundamentales para Galiza no seu conxunto. Con respecto á primeira, non é un problema opinable, é un problema constatable. Non estamos ante un problema do leite no conxunto de Europa, nin sequera nun problema do precio do leite no conxunto de España. Estamos ante un problema do leite solo ou de forma acuciante en Galicia. Galicia ten, acabamos de conocer onte os precios do leite pagados no mes de agosto. Que curiosidade, levamos 2 meses donde na páxina do Ministerio se borrou os datos por comunidades autónomas. Pese a todo, podedes confirmar que Galicia temos este mes de agosto, compartíamos no mes de xulio o precio máis baixo con Cantabria e con Baleares, e logramos ser agora xa os primeiros en exclusiva, con 28,5 precio medio pagado en Galicia no mes de agosto, con precio medio do pienso de 0,36, polo tanto, co 100% das explotacións galegas producindo leite por debaixo do que lles costa producirlo. Iso explica que levemos en caída permanente de producción en Galicia por primeira vez nos últimos 25 anos, é a primeira vez donde Galicia está en caída libre na producción porque producir leite endeuda máis. O segundo dos elementos, si neste momento calquer empresa que recolla leite en Galicia compra leite a 28 céntimos e sin facerle nada, nin siquiera ter que metelo en brí, ten garantizado 34 céntimos en leite en polvo ou 37 en revender as cisternas, estamos ante o que máis se aproxima a unha figura delictiva que se chama apropiación indebida. Se ante esa situación, como acaba de decir o señor Jorquera, donde temos constatación fehaciente de prácticas que rozan a legalidade por non chamarlle delictivas, por parte da distribución e da industria, donde de xeito uniforme todas as industrias pagan a mesma cantidad por debaixo do mercado do resto de Europa, e donde a distribución non só comete esas prácticas delictivas, senón que as anuncian todos os medios de comunicación, como podemos ver as promocións de Gadis a 0,47 ou a Oxas do Hipercor a 0,38 a segunda unidad. Máis evidencia desas prácticas delictivas, sen que a día de hoxe teñamos constancia de un só expediente, cando a Xunta ten transferidas o 100% das competencias, demostra a auténtica doble moral de decir pola mañá a complicidade cos gandeiros e pola tarde o aplauso a quen lle está metendo de forma consentida a mão no bolsillo. Pagar o leite no mes de setembro, que o conoceremos cando acaba a campaña, novamente os mesmos precios que está pagando agosto, sigo dicindo, con todas as consecuencias e que me leven aos tribunales, que é o máis parecido ao que se chama apropiación indebida, ou se o queren en galego máis directo, meter a mão no bolsillo aos gandeiros. Cando estes, nese bolsillo xa non quedan cartos, porque o que lle teñen que pagar a fábrica de pienso é máis do que cobran polo litro de leite. Por lo tanto, que nadie se escandalice si en un plazo de 30 o 40 días no solo cerran explotaciones, sino que generamos suspensiones de pago en cadena con pequeño y mediano comercio que vive en torno a ganadería, chámese talleres, fábricas de pienso, cooperativas, etcétera.